O obxectivo principal do paquete de medidas que vende aprobar o Consello da Xunta por valor de 23 millóns de euros é a recuperación dos bancos marisqueiros. As axudas articularánse mediante os convenios coas confrarías, que poderán compensar os mariscadores que realicen labores de rexeneración, vigilancia ou outro tipo de tarefas encamiñadas a recuperar a produtividade. Compensar económicamente as persoas traballadoras, as persoas mariscadoras que deben traballar nesa recuperación deses bancos marisqueiros, realizar labores tales como retirada de depredadores, acondicionamento do sustrato, vigilancia. Son múltiples as labores que realizan as persoas mariscadoras para poder recuperar eses bancos. A Xunta comprométese a, en base a eses convenios, poder compensalas económicamente a través deses convenios coas cofradías. A maiores da compensación ás persoas mariscadoras, neses convenios tamén se contempla a posibilidade de que as cofradías que, debido á falta de venda nas súas lonxas tamén non van a ter ingresos ou non van a ter unha merma importante dos seus ingresos, tamén podan repercutir contra o convenio os gastos derivados da coordinación e cos gastos derivados de esa control, de que se teñen que realizar, dos traballos que se teñen que realizar nos bancos. Estas axudas terán tamén carácter retroactivo para as confrarías que xa iniciaron as tarefas de rexeneración con anterioridade á súa aprobación e poderán ascender ata unha retribución máxima de 700 euros ao mes. Normalmente unha persona mariscadora traballa sobre 4 horas ao día e traballa unha media de 10-12 días ao mes, aproximadamente. Considerando que ese o tempo que se necesita baixar a traballar, nos dá un montante de 48 horas ao mes para poder realizar estes traballos. Se unha persona participa ese máximo, 48 horas ao mes, a retribución, a compensación que se lle podía dar desde a cofradía en base ao convenio sería de sobre 700 euros. O paquete de axudas contempla tamén outras partidas como 1,5 millón de euros reservado para a compra de semente ou os 2 millóns para proxectos de conservación da biodiversidade que se investirán principalmente nas zonas de libre marisqueo.